A quinta carreira pola diversidade que organiza a Asociación Ámbar afrontou xe o seu último día para anotarse, terá lugar o próximo domingo e pretende visualizar e poñer en valor a práctica deportiva das persoas con diversidade funcional e mostrar ademais o papel do deporte como ferramenta de inclusión social real. Como novidades desta carreira pola diversidade de 2019, a categoría absoluta formará parte do calendario oficial de carreiras da Federación Galega de Atletismo e a prova estará baixo o control técnico do Comité Galego de Suíces, o cal pretende ser un aliciente máis a participación. A prova absoluta de 5 km exactos terá lugar ás 10 da mañá, Ao finalizar a prova, darase paso ás menores nas que os nenos e nenas poderán practicar as súas habilidades como atletas nun ambiente lúdico e familiar. Tra as probas terá lugar a entrega de trofeos entre os clasificados na carreira absoluta e o sorteo dos regalos doados por distintas entidades do Concello. Ao remate, haberá uns pinchos. Confirmaron a súa presenza na cita grandes corredores como Jorge González, Juan Antonio Gude, Fran Vilasó, José Lojo, Paulino Folgar, ou Esteban Touceda, ademais de Joaquín Díaz Martínez despois de afrontar un problema grave e que en palabras de Abraham Benítez xa é de por sí o campeón da proba. Ademais, dende a policía sinalaron que de 9 a 1 non se vai poder circular por onde vai discurrir a carreira pola diversidade. Por este motivo, recoméndase retirar o vehículo se se ten en calquera das zonas ou estradas afectadas por este evento deportivo, como son a Avenida do Malecón, a Rúa García Bayón, a Avenida das Calorinas ou a Avenida Coruña.